Bueno, as folgas de setembro do 72 en Vigo responden en primeiro lugar a unhas reivindicacións laborais, é dicir, en Citroën ten lugar a negociación do convenio colectivo, hai un desacordo e os traballadores se plantean facer unha serie de paros, non, en Citroën. Piden unha xuntanza comigo, a Comisión Obreira de Citroën, que facemos no monte, viñeron por Citroën Isidro Gómez Isidro Gómez e tamén un que chamábamos, un compañeiro que chamábamos Pontevedra. O motivo da consulta conmigo era que en Vigo Obreiro, que eu dirixía, que eu era o órgano de Comisións Obreiras de Vigo, planteáramos, despois dos paros solidarios en marzo con Ferrol, despois da masacre, pois planteábamos que, bueno, se parou solidariamente e se volveu ao traballo, e planteábamos que quedaba pendente unha folga xeral en Vigo. De aí o motivo da consulta. Acordamos dar luz verde aos paros de Citroën, sabendo que eso moi probablemente levaba a unha folga xeneral. Era a nosa estratexia de loita en defensa dos intereses traballadores e contra a dictadura. Esas reivindicacións laborais pasaron a reivindicacións solidarias cando outras fábricas se solidarizaron con Ferrol, porque a empresa, despois de parar Citroën, pois fixo unha serie de despidos, e conforme se foi xeneralizando a folga en Vigo, houbo 4.000 despidos en todas as empresas de Vigo. De maneira que se estendemos a folga xeral e intentamos a toma da ciudade, a cidade polos traballadores en solidaridade con Citroën. Logo, en terceiro lugar, esas reivindicacións, primeiro laborales e logo solidarias, transfórmanse en reivindicacións políticas, democráticas, porque o que estaba en xogo é a liberdade de folga, de reunión, de manifestación, no? De maneira que nunha evolución moi rápida de días, o que é un conflito laboral se transforma en un conflito político, é dicir, Vigo contra a dictadura, non? Bueno, as lembranzas personais que teño pois van na dirección seguinte. Eu era o responsable do movimento obreiro no partido en Vigo, non? Entón a miña primeira inquietude é pasar á clandestinidade pa poder seguir exercendo a miña función. Entón os recordos son pois eso de ir de casas en casa, de familiares normalmente, polos camiños, movinme máis ben na zona de Castrelos e Pereiró, onde teño casas de familiares, traballadores tamén, e logo dende alí, dende Castrelo, movíame polos camiños paralelamente a Gran Vía, non? Procurando evitar pois eso, todo, coches, autobuses, taxis, calquera medio de comunicación que pudiera ser facilmente interceptado polas forzas policiais que tiñan tomada. A cidade entón, por donde máis anduve é dende Castrelos hacia arriba, hacia, digamos, hacia Praza de España, por San Pedro de Sardo, que me daba acceso a Teis e o Calvario, aínda que tamén iba na outra dirección, pois cara ás Travesas e todo eso. Eso por un lado. O meu horario durante os 15 días de folga trataba de ser regular, o cual, pois claro, requería que non me collera a policía, non? Polas mañáns xuntábame co comité de folga xeneral, un ou dous representantes das fábricas máis importantes, para recoller información e discutir un pouco con eles a orientación da folga, que tiña unha dimensión política dende os primeiros días moi evidente. Polas tardes volvía a casa na que provisoriamente estaba, redactaba o meu diario da folga, non? De dúas ou tres páxinas manuscritas que <laughs> aínda teño que publicar, está inéditos, e despois do diario, que servíame para orientar, para ordenar e clasificar toda a información do día, pois redactaba a octavilla do Comité de Folga Xeneral, unha cada día. Algún día pola noite tamén xuntábame co comité comarcal do PCG, etcétera. Recordo unha vez pois, ao lado do colexio Amor de Dios en Coña, alí, en Coia, alí entre as ervas, <laughs> agachados, en fin, era todo así enormemente precario, eso, andábamos por eso, polos campos, polos montes, porque a cidade nos facía moi moverse pola cidade nos facía moi vulnerables ás forzas a agresión das forzas policiais. Bueno, digamos que nós estábamos a facer un traballo militante que se correspondía coa nosa propia tradición e experiencia anterior, non? Entonces, aí é donde no, ese é o eido no que nos movía, non? Igualmente esa relación íntima entre o Partido Comunista e Comisións Obreiras que está prácticamente na orixen de ese renacer do movimento obreiro que sigue a folga de 1962, donde Vigo xogou un papel importante, non? Entonces, pois nada especial, máis que era unha ocasión importante que xurdía do propio movimento obreiro para ir a unha folga xeral que axudase nese camiño en Vigo, digo unha folga xeral en Vigo que axudase nese camiño no que estábamos tantísimos comprometidos no conxunto de España de ir a un derrocamento da dictadura pacífico, pero moi firme dende a rúa, non? Bueno, a primeira hai que entender que hoxe pois resulta extraño, non? Despois do que viu, cada un funciona con grupos que procuran infiltrarse nas empresas, nas universidades, etc., que era tamén o que pensaba o réximen de Franco, que todo era infiltración. Sin embargo, eu creo que as cousas eran distintas. Comisións Obreiras nace como un movimento espontáneo contra o sindicato vertical que o PC decide apoiar casi dende o principio. A historia de Marcelino Camacho nese sentido é moi evidente tamén en Galicia. Aí tanto militantes comunistas como do movimento obreiro acordan a entrada no sindicato vertical para utilizalo para promover a loita obreira e as propias comisións obreiras, o que foi un éxito tremendo, e aí se produxo unha relación bilateral, no? Nunha dobre dirección. Por lo tanto, militantes comunistas nas empresas axudaban, creaban ou axudaban a potenciar as comisións obreiras e, por outro lado, dirixentes e militantes do movimento obreiro independentes pois se achegaban ao Partido Comunista. O caso máis evidente é Balbino Varela, non? Que orixinariamente viña dunha familia anarquista. Polo tanto, digamos que se produce aí pois es unha íntima relación entre movimento, non só entre Comisións Obreiras e o Partido Comunista, unha íntima relación entre o movimento obreiro e o Partido Comunista, o movimento obreiro que vai adoptando esa fórmula organizativa de comisións obreiras e de asambleas de fábrica. Eso é moi difícil de entender cando despois impón esa dinámica de grupos diferentes que como dicía o réximen, se infiltran aquí e alá. Non, neste caso non hubo infiltración, hubo unha produción espontánea de militancia sindical e política que acabou no Partido Comunista, en definitiva, no meu caso tamén, eu entrei no Partido Comunista na universidade, pero viña do sindicalismo democrático na universidade, do sindicalismo democrático estudiante da Universidade de Madrid. Entón empecé na actividade sindical e logo me adherín ao Partido Comunista simplemente porque era o que máis estaba apostando pola recuperación dos movementos sociais e pola luta contra a dictadura. Polo tanto, volvemos ao mismo. A íntima relación entre o Partido Comunista e Comisións Obreiras ten que ver con esa íntima relación entre reivindicacións económicas, reivindicacións sindicais e reivindicación políticas nesa parte final do franquismo, non? No ano 72, cal foi a aportación do Partido Comunista á folga xeral? Pois bueno, primeiro orientación política, porque nós estábamos nesa estrategia de folga xeral e de folga nacional para o derrocamento da ditadura, non? Eso é o máis importante e é no que eu estaba empeñado, non? E correspondía ademais á miña responsabilidade orgánica, non? Pero tamén non é menos importante que o Partido Comunista de Galicia en Vigo e puxo o seu aparato de propaganda ao servicio da folga, non? Eso é moi importante porque era o aparato de propaganda que servía para a nosa actividade en todo o conxunto de Galicia e era enormemente eficaz e eso nos permitía sacar unha octavilla diaria porque eso do Comité de Folga Xeral, porque eso era, digamos, o único medio de comunicación que tiñamos aparte das asambleas cos traballadores e co resto dos vigueses. E tamén, tamén se aportou desde o partido seus contactos para facilitar información aos dirixentes obreiros, concretamente en Telefónica, porque nos permitía saber. digamos, o movimento do enemigo, non? É dicir, que as unidades que chegaban aquí, represivas, en fin, e eso foi moi útil no seu momento. No meu diario tomaba, está todo anotado puntualmente, porque a información que tiñamos nas xuntanzas pola mañán era nesa doble dirección. Eles me contaban pois esa última asamblea obreira local, que é moi importante, ou as noticias das manifestacións ou de todo eso, e eu tamén a información que tiñamos a través dos contactos do Partido Comunista de Galicia en Vigo. Bueno, mira, é que realmente con todo en fin, a dificultad que hubo e a represión, a folga desesas 2 semanas en Vigo, desas 2 semanas de setembro, foi unha gran victoria histórica. Aguantar 15 días frente a toda a represión que nos caeu enriba é un éxito enorme. Hai poucos casos en España que se cadran nalgunha localidade do Baixo Llobregat, pero pouco máis. E efectivamente, si esto, por exemplo, si esto se hubiera generalizado no conxunto de España e hubiéramos sido quen de facer unha folga xeral e unha folga nacional, era a maneira que tiñamos para decir que se uniran as clases medias e outros sectores, non? Pois hubiera habido unha transición moi diferente, porque non sería esa transición negociada coas forzas aperturistas do réximen como foi, senón que sería unha ruptura democrática neta, non? Donde as estructuras do réximen anterior, do réximen franquista, hubieran desaparecido para ser reemplazadas polas estruturas democráticas, non? Ora, por que o resto de España non fixo o que fixemos nós en Vigo? Bueno, pois esa é unha boa pregunta. Probablemente conta moito a memoria da represión que se iniciou en Galicia en 1936 e que deu lugar, pois eso, a desaparicións e asesinatos de decenas de miles de xente demócrata, de xente de esquerda. Eso outros colegas historiadores xa teñen falado como ese temor está presente aínda na transición, o cual concede máis valor ao que fixemos en Vigo e tamén en Ferrol nese mismo ano, donde pois a clase traballadora foi capaz de vencer ese medo e plantarlle cara a dictadura, o cal nos enchía de orgullo como fillos da clase obreira e como militantes comunistas. Non puido ser, pero nós, en definitiva, o intentamos en Vigo e antes de Vigo en Ferrol, no? Hola, hola, óyote mal. Sí, pois se podes subir a voz mellor, dime. Igual, pero é igual, ollo. Mellor, sí, vale. Dime. Mira, sí. Mira, a represión foi desproporcionada polo que dicíamos antes. É dicir, si o de Vigo se repetira. No resto de España a ditadura caía pois como outros rexímenes dictatoriales dende a rúa. Polo tanto, había que abortar esa experiencia de loita sindical e democrática. Entón, a cidade foi ocupada, viñeron xente da Brigada Político-Social, da Policía Armada, por todos os lados, participou tamén a Guardia Civil, por exemplo, eran guardias civis os que viaxaban nos autobuses de Vitrasa, porque cando dende as fábricas quixemos paralizar a cidade, pois no, pensábamos que o fundamental era parar Vitrasa, pero claro, os grupos de traballadores que o intentaban atopábanse pois como mínimo unha parella de guardias civis en cada autobús. Polo tanto, hubo realmente unha enorme concentración de forzas represivas, abuseches, detencións, malos tratos, torturas, en algún caso. Eso xenerou unha reacción de medo, sobre todo na clase media, que a diferencia do que sucedeu en Ferrol, que se uniron os traballadores en resposta á masacre en marzo dese mismo ano de 1972, pois en Vigo a clase media non entrou en escena, non participou, non se solidarizou democráticamente cos traballadores industriales. De feito, non o farían hasta o 4 de Nadal de 1977 na manifestación pola autonomía. Logo, tamén hai que facer notar a vergonzosa, vergoñenta colaboración dos empresarios de Vigo con esa represión. Xa había despachos da Brigada Político-Social nalgunhas empresas, van, cónstame no, o caso de Barreras, que é onde traía meu pai, meus tíos, meus primos, coñezo máis, no? Pero a través do gobernador civil, os empresarios aceptaron ignominiosamente despedir a esos 4.000 traballadores que querían, en definitiva, que foran readmitidos os traballadores despedidos polo paro de Citroën. Polo tanto, como decir, se non queres caldo, dúas tazas. A aposta do réximen por impedir a folga xeral de Vigo foi tremenda. Desos 4.000 quedaron 400 despois do fin da folga, despedidos, é dicir, é un problema que non se resolverá dunha maneira plena hasta a amnistía de 1977. E ahora con eso vou rematar, é dicir, que o coste da clase obreira neste episodio do que estamos a falar de loita pola democracia en Galicia, pero tamén en España, foron sobre todo os despidos. É dicir, que neses 4 anos que hai, 5 anos, perdón, entre 1972 e a promulgación da amnistía en 1977, moitas familias o pasaron moi mal. Algúns emigraron, outros viviron nese tempo dunha maneira abondo precaria, porque o réximen seguiu controlando e non había maneira de que atoparan emprego noutros sitios. Nalgunhas empresas se conseguiu algunhas readmisións, pero ese problema quedou pendiente ata a amnistía. De feito, en 1976 organizamos a primeira manifestación sin represión, é dicir, que puidemos manifestarnos por unha negociación que eu fixera co gobernador civil daquel entón, que despois entrou na UCD, era bastante aberto, non? Era na época de Suárez, eso foi en 1976, pois hai unha foto alí da manifestación diante do Club Náutico de Vigo e todos son puños, é un bosque de puños. Unha é a maioría das pancartas. Eran pedindo amnistía sindical, non tanto amnistía política, non?, como amnistía sindical. Polo tanto, tanto a democracia como Galicia teñen unha gran débeda cos traballadores de Vigo e Ferrol que habería que subsanar, pero non sei se se fará. Hai algúns detalles por aí, pero non sei se se fará sencillamente, inda que a historia é así, non? Logo a escriben os vencedores, e nese caso os vencedores de esa transición que garantiu, non quedaba outra solución que aceptalo, pois unha continuidade no franquismo incluída dentro das institucións como é o exército, sobre todo a magistratura, non? Entonces eso vén de alí, e eso explica tamén por que en Vigo todavía non hai, aunque o acabamos de pedir unha vez máis ao Concello, un lugar dedicado á folga do 72, a diferencia do que, sin embargo, aconteceu en Ferrol. Entón vamos moi retrasados. Vimos de celebrar, estamos a celebrar o 50 aniversario da folga do 72 como se non tuvera nada que ver coa democracia que hoxe disfrutamos. E, bueno, as cousas hai que facelas non porque teñan un reconocemento, sino porque é o correcto, que é o que fixemos naquela ocasión, e volveríamoslo a facer si se dera esa situación e tuveramos azos e idade para elo. Sí, ningún problema. De acordo, salerá en Nós o xoves. Perdón? De acordo, pois.